Ola, bo día. O meu nome é Miguel González Pereira e eu son o coordenador do grao en Xestión Cultural que oferta a Universidade de Santiago de Compostela. O obxectivo desta breve presentación de apenas uns 10 minutos é que poidades saber que se agocha detrás do termo grao en Xestión Cultural. É dicir, que ides estudiar, se cursades este título, e cales son os obxectivos e os perfis profesionais dun xestor cultural. Porque probablemente teñades oído falar ou coñezades o que é un xestor de recursos humanos ou un xestor de recursos financieros ou materiais. Pero ao mellor non tedes escoitado falar do que é a xestión cultural. A xestión cultural se movería neste mesmo ámbito, pero coa particularidade de que se trata de traballar con bens de carácter cultural. Por lo tanto, na xestión cultural o que se trata é, por un lado, de poñer en valor a cultura como patrimonio e buscar a súa conservación, a súa difusión e a súa posta en contexto dentro do que a historia dunha comunidade, dunha sociedade, e por outro lado se trata tamén de fomentar a organización de todo tipo de proxectos culturais, é dicir, de todo tipo de eventos que contribúan a que ese patrimonio cultural, que eses bens culturais, se convirtan nun factor de desenvolvemento dun territorio, dunha sociedade. Desenvolvemento tanto económico como desenvolvemento cultural e identitario. Por lo tanto, se sodes alumnos, alumnas que cursastes un bachillerato de humanidades ou de ciencias sociais ou de artes, este pode ser un título que este próximo aos vosos intereses, ás vosas expectativas. Tamén, se cursastes algún ciclo de formación profesional relacionado coa xestión, relacionado co marketing ou co turismo, sen dúbida creo que podedes encontrar nese título materias, obxectivos formativos e un perfil profesional que pode ser do voso interés. Por lo tanto, si para que pensedes no interese deste título, quero centrarme basicamente en tres ideas. A idea de que é un título único, a idea de que estamos a falar dun sector emerxente, aínda que posiblemente descoñecido por vos, e a idea de que este título está diseñado cun carácter claramente profesionalizante, é dicir, de dotar daquelas coñecementos, daquelas destrezas, daquelas competencias, daquelas habilidades necesarias para traballar profesionalmente no ámbito da xestión cultural. Cando decimos que este é un título único, estamos a referir dous aspectos distintos. Por un lado, o feito de que non se oferta un título como este en ningunha outra universidade do sistema universitario galego. No sistema universitario galego non ides atopar ningún título semellante a este. Podes atopar títulos máis relacionados con ámbitos concretos e específicos da cultura, da historia, da arte, da filosofía, pero ningún título de carácter integrador e cun perfil profesional como este no sistema universitario galego. E tampouco vais atopar que se oferte en moitas universidades españolas. Hai títulos vinculados á xestión cultural pois en Cataluña, en Andalucía, pero moitas das universidades españolas aínda non ofertan un título cun carácter tan claramente orientado á formación dun sector cultural. Nese sentido, a Universidade de Santiago de Compostela e a súa Facultade de Humanidades estamos adiantándonos a aquelo que se percibe como unha demanda profesional crecente. Xunto con este carácter único, por canto que non se oferta en ningunha outra universidade galega e ten pouca presencia en outras universidades españolas, o seu carácter único tamén está relacionado co seu carácter transversal. É dicir, hai moitos títulos especializados, pero son poucos os títulos que incorporan ese carácter interdisciplinar e transversal, na que por un lado hai materias relacionadas a formación humanística, é dicir, hai materias relacionadas co ámbito da historia, da filosofía, da literatura, da arte, da antropoloxía, pero que non son materias que estén construídas para ofertar ao alumnado un coñecemento detallado de datos, convertidos en especialistas nese ámbito, sino que están orientados a formar persoas capaces de recoñecer cales son as grandes liñas, as grandes tendencias que permiten unha comprensión contextualizada na historia e na sociedade dun territorio do fenómeno cultural. Xunto con materias de carácter humanística, porque un xestor cultural ten que ter un coñecemento do que é o feito cultural, incorporamos materias relacionadas coas ciencias sociais e xurídicas. Por un lado, materias relacionadas coa comunicación. Temos asignaturas e temos docentes de áreas de coñecemento pois, da Facultade de Xornalismo e de Comunicación Audiovisual.
Porque un sector cultural precisa ter competencias e habilidades para ser quen de difundir o patrimonio cultural, o ben cultural, para difundir os eventos e proxectos culturais que este organizado a través de a rede mediante técnicas eficaces de comunicación. Xunto a eso, ofertamos materias impartidas por docentes das facultades de empresas, de ADE, por canto que un sector cultural ten que ter un coñecemento relacionado co que son os aspectos da xestión cultural como ámbito económico e empresarial. É dicir, é preciso que se coñezan os aspectos máis básicos do que é a dimensión económica da cultura e é preciso ser quen de organizar un proxecto cultural nos aspectos pois relacionados co seu diseño económico e coa seu marketing e coa súa publicitación. Tamén temos unha materia relacionada co dereito, porque consideramos que é imprescindible que un sector cultural pois coñeza aqueles aspectos da legislación máis vinculados con aspectos relacionados como, por exemplo, pois a libertad creativa ou os dereitos de autor. Xunto con isto tamén incorporamos algunha materia relacionada coas ciencias electrónicas e da computación. É dicir, o alumnado deste título non vai ter unha formación, evidentemente, como un enxeñero ou enxeñera de informático. Pero sí que consideramos que é importante que teñades materias que vos proporcionen os rudimentos básicos para ser quen de digitalizar eses contidos culturais. Por lo tanto, incorporamos tamén materias relacionadas co que esa aspecto crucial para o sector cultural hoxe en día, como é a digitalización dos contidos culturais. Estamos falando dun sector emerxente, descoñecido quizá para moitos de vós, pero que se trata desa idea de traballar cos contidos humanísticos, contidos culturais, coa historia, coa filosofía, coa arte, coa literatura, coa música, co cinema, pero con vistas a utilizalos como fonte de crecemento e desenvolvemento dun territorio, dunha sociedade. E para iso é necesario incorporar todo o que é a dimensión tecnolóxica. Por lo tanto, eses contidos humanísticos están orientados desde unha perspectiva da digitalización que o pon en contacto co que é directamente a profesión do sector cultural. Cando falamos de carácter profesionalizante, pois moitos podedes pensar, pois eu non coñezo ninguén que sea un sector cultural. Si coñecedes xente que traballa no ámbito da xestión cultural. É certo que hasta ahora non había unha formación específica e, por tanto, moita da xente que está traballando neste ámbito pois son persoas cunha formación en historia, en arte, en filosofía, en cuestións literarias, que ahora se dedican a traballar en editoriais, en museos. De feito, hai unha parte importante, datos oficiais falan cerca de máis dun 3% da poboación que traballa no sector cultural. De feito, hai unha profesión recoñecida no Ministerio de Traballo que ten un código específico do que é ser un sector cultural. O que faltaba era unha formación específica para estas persoas e a idea é que este título vos ofreza. Entón, en que traballa un sector cultural? Pois aí recollemos algunhas cousas, pero máis alá deso, un sector cultural traballa, pois eso, podes visualizalo nunha institución, nun concello, nunha diputación, organizando todo tipo de eventos, de concertos, de festas, de feiras, traballando, digamos que, no ámbito privado, organizando, pois eso, concertos musicais, calquera tipo de mostra teatral, calquera tipo de elemento relacionado cos medios audiovisuais. É dicir, coñecedes, porque sodes consumidores de produtos culturais. E detrás deses produtos culturais que consumides hai persoas que están xestionándoos. A idea é ofrecervos a formación necesaria para poder traballar neste ámbito. Nas seguintes diapositivas, nas que non me vou deter, porque as tedes aí, o que quero simplemente ilustrar vendo o plan de estudios para que vexades que isto que vos conto é certo. Desde primeiro tedes materias relacionadas co ámbito humanístico, pero orientadas na liña do que é o patrimonio, é dicir, a cultura como riqueza, como patrimonio, arqueolóxico, vedes en primeiro, o materia de antropoloxía cultural, pero xa xunto a eso tedes materias relacionadas coa economía. Xa tedes unha materia básica en primeiro relacionada coa economía e cultura, que non supón un achegamento matemático, cuantitativo a cultura. Porque alguén pode dicir que a mí non me gustan nada as matemáticas. Non, é un achegamento ao que o peso da cultura no sector cultural da economía dun territorio e para ver como se pode dinamizar o peso da cultura no ámbito económico. Xunto con unha primeira materia xa de economía, tedes tamén xa en primeiro unha materia relacionada co que son as TIC, é dicir, todo o que ten que ver coa comunicación deses contidos culturais en calquera ámbito no que podades traballar como sectores culturais, xa nunha institución, nunha administración, nun concello, nun museo, ou sexa nun ámbito privado, pois sendo quen de difundir aquilo que estades a organizar.
Non me deteño, polo tanto, para comentar os planes de estudios, tedeslo aí, tedeslo tamén colgado no que é a página web da universidade, simplemente quero que vexades que hai materias, insisto, relacionadas coa historia, por exemplo, o mundo moderno, pero non se trata de historia do mundo moderno, sino cales son esas grandes correntes que nos ayudan a contextualizar a cultura nun determinado período histórico, xunto con materias como industrias culturais e creativas, que fai un percorrido por todo o que este ámbito das industrias culturais, xunto con materias relacionadas coa economía, a planificación dun proxecto cultural, o marketing dese proxecto cultural, unha materia que xa comentaba de marco legal para a xestión cultural, patrimonio artístico, patrimonio literario. Bueno, non me vou deter, insisto, porque senón alongo moito tal, pero xa tes en terceiro, por exemplo, materia de tecnoloxías digitais impartidas por docentes do Departamento de Electrónica e Computación. Por tanto, non ides ser especialistas, pero ides ter un achegamento o que poden ser as ferramentas básicas para crear materiais informáticos cos que difundir o voso produto cultural. E tedes materias que van nese carácter transversal que vos comentaba. En cuarto tedes o TFG como todas as materias, e tedes unhas prácticas externas obrigatorias. Eso o recollei en algunha outra diapositiva, non o comentei. Como ten este carácter profesionalizante ese título, tedes unhas prácticas externas obrigatorias que van permitir que calquera alumno do título entre en contacto co que é o traballo real dun xestor cultural. Unha cuestión máis administrativa, pois como este é un dos últimos títulos implantados na USC, pois a hora de diseñalo establecimos aquilo cara o que vai claramente a docencia nos novos tempos, que é a primeira avaliación continua. De forma que en todas as asignaturas o peso mínimo que vai ter a avaliación continua é un 40%, en algunhas materias que se están impartindo chega hasta un 90%. E en calquera materia o examen non vai poder ter un valor maior dun 40%, non vai poder valer máis de 4 puntos na vosa calificación final. En relación coas modalidades de docencia, pois entendo que alumnado prototípico que curso o bachelato, o propio que curso esta materia na modalidade presencial, que permite socializarse, coñecer outra xente, pero bueno, ofertámoslo tamén nunha modalidade de distancia, sobre todo porque ten demanda entre a xente que xa está traballando como no ámbito cultural, na medida como xestores culturales, pero que non tiveron unha formación específica porque non existía e que están interesados en compaxinar a súa vida persoal, laboral e familiar coa cursar este título. Ben, remato así esta presentación do Gran Xestión Cultural que solamente pretende pois que podades incorporar este título entre as posibilidades para a vosa formación universitaria. O que me gustaría sería que agora teñades máis claro que é o que se agocha detrás deste título. En calquera caso, para calquera dúbida que podades ter, podedes contactar con nós ou ben a través do correo do decanato da Facultade de Humanidades ou ben a través da miña propia conta de correo como coordinador do grado de xestión cultural. Grazas pola vosa atención, espero poder veros pola facultade xa cursando o grado de xestión cultural como alumnado.